Ben, xente, a un novo clip e a un novo vídeo do Cociñado Conciencia. Hoxe homenaxen a figura do de Don Ricardo Carballo Calero, o homenaxeado este ano no Día das Letras Galegas, que infelizmente non puiden gravar un vídeo para festexar este día como fixen outros anos, e que foi moi imposible levar a cabo, e que dende esta cale pois quería, dado que foi unha das persoas que impulsou o movemento do reintegracionismo e dese achegamento á grafía, ao léxico do portugués, e dado a proximidade e a bagaxe que eu teño familiar da parte lusófona do Brasil, da cidade de Santos, do estado de São Paulo, do sotaque paulista, desa parte do portugués do Brasil que defire nalgún punto da grafía, da gramática, en algunha parte do léxico con respecto ao portugués de Portugal, pois quería darlle unha homenaxe especial. Ademais, hoxe, día 25, día da matria, da patria galega, da nosa nación, do noso país, da nosa Galiza, da nosa terra, pois tamén é un día de lembranza, de recordo, porque hai 6 anos foi o pasamento do meu avó, tamén de lembranza, de recordo dos afectados polo accidente do tren Alvia na curva de Angrois. Nunca vos esqueceremos, estaremos sempre pensando en vos e desexando que a xustiza aclare toda a verdade, eleve a frente e poña prenda a quen foi o verdadeiro responsable de toda esa desgraza. Por iso un día tan especial, e por iso esa parte desa bagaxe que me deixou meu vó, do seu sotaque que tanto mantivo, para deixarvos así como un pequeno repasiño das principais palabras ou termos do portugués que poden existir na cociña, tanto nos aparellos que empregamos para comer, para beber ou para cociñar, como na propia alimentación que podemos elaborar nas cociñas. Como dirían os brasileiros, bora lá! Comezamos pola alimentación. Podría dicirmos mil e un termos da alimentación. A primeira delas, a pataca, no portugués do Brasil, non sei no portugués de Portugal, non é pataca, é batata. Ali teñen unha batata, que é a batata doce, que sería semellante ao boniato, aínda que non é un boniato como tal, porque, mirade, o boniato é de cor amarela anaranxada, e a batata doce, o boniato, vou vos ensinar tamén un pouco do que é a miña xeladeira termo tamén portugués. Mirade, a batata doce por dentro é branca, o boniato sería un pouco amarelo ou anaranxado, por iso vedes semellante por fora, pero por dentro non é o mesmo. E xurobos que isto é a castaña do Brasil. Eles chamanlle castaña do caxú ou anacardo, pero a súa verdadeira castaña é esta. Cocida ou fritida ou frixida, isto sabe a pura castaña. O allo porro, que isto é o mesmo. A cenoura, que non hai diferenza con o galego. Que máis temos por aquí? Temos as nosas amigas as baixes, as xudías, que no Brasil chamanse baixes, tanto redondas como as que son máis rasiñas ou planas. Temos bacallau e temos repolo. Temos masa follada, a que lle chaman hojaldre, esa é a masa follada en portugués, tanto de Portugal como do Brasil. Temos queixo, temos ovos. A decirvos que o requeixo no Brasil é o mesmo que o requeixo daqui de Galicia, é que a versión da ricota é outra cousa totalmente
diferente. O requeixo é un queixo fresco, mentras que a ricota faise a partir do soro da leite, non é un queixo como tal. Despois temos o que para min é a palabra máis diferente e fantástica do portugués do Brasil, non sei se no Portugal tamén existe, que é a leituga, que se chama alface. Pois tomate é o mesmo, pepino é o mesmo, ovos, temos os pimentóns, acho que ali tamén usan o termo de paprika, si, temos na neveira, leite tamén é leite, ali podes usar leite en pó, leite condensado, hai diferentes, allos, temos aquí as salsichas, salsichas, os carmaier sempre, é pouco máis, que tedes ali atrás, bueno, as aceitonas, que serían aceitonas con Z, ok? Neste caso, as aceitonas simples, versión manzanilla, variedade, e na parte de atrás tedes a versión preta, as aceitonas pretas, todo que no Brasil é negro ou de cor negra é preta, aceitonas lembrade sempre con Z. Tedes aquí o feixón preto, co que se fai a feixoada, prato típico e enxebre da gastronomía do Brasil, se ides a viaxar ao Brasil, pedide a feixoada, non vos ides arrepender, feixón preto, pero, se vos digo a verdade, o meu feixón favorito, podes fazer a feixoada con outros feixóns, hai un defeito así, medio pardo, medio vermello, o meu feixón favorito é o feixón fradiño, que así lle chama no Brasil, aquí na España chamanlle feixón careta. Por que careta? Porque vedes que ten unha pinta preta que asemella, se, ou pensa que se asemella a meniña dos ollos, non? No caso do feixón fradiño, porque se asemella pois no alzacolos dos curas, dos frades, a esa parte negra que teñe, non? Desa parte preta, por iso chama feixón fradiño. Que vos aconsello vos que o provedes, porque, como dirían eles, é ótimo, legal, o sea, todo ok, porque é dociño, macío, o sea, tenriño, de todo, dociño é moi moi agradable para comer en ensaladas, só, en fin, un montón de cousas. Temos atrás o pan ralado. Pan ralado que en portugués de Portugal é pan ralado, pero que no Brasil non o atoparedes como pan ralado, senón como fariña de rosca. Que máis? Teño bolachas. Xa temos falado das bolachas nesta canle, igual que das pipocas, os flocos de millo. Pois ben, as bolachas son o que serían as galletas, despois tedes biscoito e despois tedes bolo. E pa ver, esas son as sobremesas, bueno, o sorbete que sería todo tipo de xeado que vos podedes imaginar, desde o que se fai con xeo hasta o xeado de palito, o xeado que tomamos nas xeaderías. A diferenza entre un biscoito, un pavé e un bolo é que o bolo sería o que nos coñecemos como torta, o pavé viría a ser como un bolo feito con bolachas e creme, como a típica torta da avó que se fai con as bolachas e o leite condensado, e logo estarían os biscoitos que serían semellantes con ou sen recheo as bolachas, pero máis tirando a torta ou ao bolo, que a masa é moito máis macia, moito máis moliña que o das bolachas, que é máis duriña. E logo está o pudín, que sería o semellante ao flan. A nivel de salgados, no Brasil hai moitísimos. Temos a empadiña, que a empadiña viría a ser a versión de dous bocados do que é a nosa empanada, só que máis gordurenta e máis pesada, tamén moito máis sabrosa.
para o meu gusto, que a nosa empanada hai que é un pouco salgada, é pesada de comer, o que pasa que se desfai na boca, son a delicia, óptimo puro, legal total. Despois temos outros salgados, porque no Brasil na venta directa ao consumidor hai un montón de salgadiños, dende as coxiñas, que son como unha versión mellorada das croquetas que facemos coa bechamel na casa, pero de outro xeito, o pan de queixo, non sei, despois a parte dos dociños, os brigadeiros, os caxuxiños, que son como o amendoín, que é o que chamamos en castelán cacahuete, en fin, tedes o quindín, que se fai con xemas de ovo e coco ralado, o, tamén hai un manxar blanco, que é feito con coco, en fin, tedes un montón de receitas doces salgadas para probar a pé de rúa, super baratas, super ben feitas. Despois decirvos que vedes aquí atrás o pan de forma, todo o que ven sendo molde chamanlle forma, con el fanse os sanduíxes. En realidade, os sanduíxes fai referencia a calquer tipo de bocadillo. Despois, así de comidas, pois está o omelete, que sería a tortilla francesa, o a lingüiza sería o chorizo criolo, daqui, sería semellante. Logo temos o sirí, isto é da parte do Brasil, que sería semellante, salvando as distancias, as nosas nécoras da costa galega. Como non me podo esquecer, do óleo, falamos das aceitonas, non falamos do óleo. Óleo é o aceite de xirasol. Ningún portugués, sexa de Portugal como do Brasil, vos vai falarse de aceite neste caso. Se vos fala de aceite, é para falarvos do aceite de oliva. Non o de xirasol, este sempre vai ser óleo. E logo temos o caso, o pan ralado, que no Brasil se dá sempre fariña de rosca. No Portugal, pan ralado, no Brasil, fariña de rosca. Despois tedes a nivel de froitas, no Brasil hai moitísimas froitas tropicais, fruta do conde, que sería a chirimoia, o mamón a papaya, tedes a carambola, que vos la aconsello que aprobedes porque é riquísima, ainda que sea nefrotóxica e neurotóxica. Despois tedes a outra cuestión curiosa que non existe no portugués de Portugal. Para o brasileiro este é un limón siciliano ou un limón siciliano, porque o limón é o que nós coñecemos para facer a caipiriña ou os mojitos, que é a lima, non? Ese limón verde pequeniño. E no caso do pomelo, acho que en Portugal é toranxa, no Brasil chamase laranxa rosa, o sea, cortades, ainda que hai a variedade máis de cor amarela limón, neste caso é unha cor máis tirando hacia o vermello, non? Rosa, coa gama cromática hacia a cor vermella. Ai, que me esquecía xa das ervillas ou que son os chícharos, ou petit pois, no Brasil tamén lle chaman petit pois, o gran de bico, que son os garbanzos, as lentellas, que son o mesmo que no castelán e que no galego, desculpade. E despois temos o café, que se fai na pota, no Brasil chamase café de bule, non sei se en Portugal ten nome semellante. E logo temos as plantas aromáticas e os condimentos. Aquí teño vos, por exemplo, a pimenta non é preta, esta pimenta chamanlle pimenta do reino, no Brasil, non sei en Portugal como se lle chama, e este, que é Romeu, sería alecrim dourado, que naceu no monte para ser semeado, non. Aquí sería a flor do toxo, bueno, pois no Brasil, se falades de alecrim, estades falando do Romeu, para condimentar calquera comida. E despois tedes aquí
a salsiña ou a salsa, que é o perexil, e teñemos aquí unha folliña do louro, que é o laurel, que supoño que será igual na ambas as dúas rexións, tanto en Portugal como no Brasil. Está o manxericão, que sería a alfándega, e a hortelán, que sería a menta. Dentro das plantas aromáticas teño os goma de mascar. Goma de mascar que no caso do brasileiro, do portugués do Brasil, chamase chiclete. Todo aquilo que resulte así gomoso ou demais, diramos que ten unha textura chiclete, por iso, porque como lle chaman a goma de mascar. E despois, no que veñen sendo os aparellos, cos que cociñamos, cos que comemos, os máis coñecidos, pois xa os tedes oído en algún momento nesta canle, garfo, faca, culler de sopa, culler de chá ou culler de café, e logo o prato raso e o prato fondo. Ese sería onde poderíamos comer, onde cociñaríamos. Sabedes que cociñamos na panela, ou fritimos ou friximos na frixideira, que é a nosa tixola. No Brasil, supoño que no Portugal tamén, isto sería unha frixideira. E cando friximos, usamos unha tampa. A tampa da frixideira, para darlle a volta á tortilla de batata. Lembrade, é batata, non pataca. E no caso das comidas, por exemplo, das ensaladas, sírvense en travesas, que serían o que nos chamaríamos aquí fuentes, non? Ou fontes. E os bolos fanse en asadeiras, que van ao forno. Aquí farías un bolo ben grande, de forma redonda ou circular, aquí na asadeira. Isto é no Brasil, non sei se en Portugal recibe o mesmo nome. E canto a o beber, pois temos a xícara de café ou xícara de chá. Lembrade, chá é o que ven sendo en español o té ou a infusión. Logo está o caneco, aquí facendo promoción do Museo Nacional de Ciencia e Tecnoloxía, que mo regalou, que mo dou. E despois, o copo de auga ou o copo de viño. Nin copa, nin vaso. É copo. E despois, de xeito así, un pouco daquela maneira, temos a taza. Isto sería un arremedo un pouco rebuscado do que sería unha taza. Ben, con iso viveríamos, con iso faríamos as cousas, os aparellos. O liquificador ou batedor de vaso, podemos facer sucos, smoothies e máis algún que outro bolo, tamén se pode facer ou preparar no liquificador. O café que se fai de pota, o café tan galego, no Brasil chamase café de bule. Non me pregunté desde onde sai a palabra, pero é café de bule. Ahora, lembrando que se queredes mercar esas cousas, tedes que ir a unha loxa. Loxa é o sinónimo de tenda. E se ides a un supermercado ou a un mercado grande, centro comercial ou semellante, ou grandes almacenes ou así, ides a unha loxa americana. Isto é na parte do Brasil. Outra que me esquecía, que tamén hai moitas veces que eu teño como moitos problemas, porque saca no Brasil é a bolsa de plástico que se emprega nos supermercados. E despois, na parte do que ven sendo a cociña, temos, bueno, eu teño diante a xanela e a veneciana. A veneciana é a persiana, a xanela é a fiestra, non? E teño a miña esquerda o que é a pía e a torneira. A pía é o vertedoiro e a torneira é a villa. Diante teño a mesa coas cadeiras, que non son sillas, son cadeiras.
E acho que non teño máis palabras así que contarvos, ou que eu me lembre, óculos, o que me estou tocando son os óculos, son as gafas. Teño postos nos pés un chinelo, que son como unha zapatilla onde metes o pé e non se cobre o pé por completo. Entro na miña casa e vou para o cuarto dormir, para o corredor ou para o bañeiro, que esa palabra, tomar baño, non ducharme nin bañarme, senón tomar un baño. Esa palabra bañeiro, ir no bañeiro, cando tens que ir facer as túas necesidades fisiolóxicas, ir no bañeiro non existe, acho que non existe no portugués. Igual que no caso das palabras de menina, garota, moza, ollo que mozo ou garzón é a maneira que teñen os brasileiros de chamar o camareiro. Chamas mozo, garzón, viña cá, quero falar con você. Falar, fofocar, brincadeira, andar xogando, non? De broma, non? De chiste, botar un chiste, botar unha brincadeira. E ata aquí chegaría o vídeo. Moitísimas gracias, obrigada polo vosso apoio, por chegar ata aquí no vídeo, polo vosso interese, polo apoio á canle, por estar ao pendente. A campainha, non digo sinaleiro, nin sinalamento, porque sinaleiro é o que lle chamamos ao semáforo da rúa. Ese é o sinaleiro, polo menos no Brasil chamas así. O like, como din os youtubers do Brasil, o matapiollos, a miña versión. Se vos gustou o vídeo, se gustou vos o vídeo, e nada, vémonos no seguinte. Xa sabedes, iremos xa con receitas ou con algunha explicación destas técnicas, pero acho que hoxe xa aprendestes un pouquinho máis de portugués do Brasil. Desculpen os paulistas polo meu sotaque, o meu acento non é o mellor de todos, teño que practicar, o meu ouvido está acostumado, pero na hora de falalo custa un pouquinho máis poñerse a falalo, sobre todo diante dunha cámara, pero acho que xa con moitas das cousas xa vos digo isto. Este vídeo queda aquí na canle como un achegamento á parte cultural, lingüística, de apoio da lingua da canle, e tamén, por que non, pois, se algún día queredes ir ao Brasil, pois de achegamento, de axuda, de para favorecervos o día a día no Brasil. Es que legal no Brasil é todo ok, todo bom, tudo ben. Relembrades, se ides ao Brasil, cando vos digan tudo bom, sempre tedes que responder tudo ben. Así que nada, vémonos no seguinte vídeo. Deica logo, ou como dirían os brasileiros, embora, adeus!